Creo que a primeira parte, uns 20 minutos foron bons, hasta que, bueno, creo que eles deron un pasiño adiante con esa pérdida nosa en medio campo que se plantou solo, creo que David, diante de Pío, e a partir de aí eles medraron un pouco no partido hasta que volvimos a engancharnos. Sí, na segunda parte creo que saímos mellor, con máis posesión, sobre todo con máis tranquilidade en tres cuartos, e conseguimos movelos un pouco máis, e creo que na segunda parte pois non nos chegaron a nosa portería. No, creo que outro día Muñoz non estuvo mal, creo que nos deu ese xogo entre liñas que buscábamos, que a ausencia de Jorge. De hoxe tiñamos a Jorge tamén, pero viña de estar de vacacións e poucos entrenos, entonces apostamos pola mesma alineación do outro día. Creo que estuvo ben os primeiros 20 minutos, despois desconectou un pouquiño, pois o puxemos en banda, e creo que aí estuvo xa mellor. Sí, na segunda parte estuvemos bastante mellor, sobre todo con balón, creo que generamos máis e buscamos máis 2 contra 1 por fora, que é o que estábamos intentando durante toda a semana facer. A primeira parte atascámonos aí un pouquiño, pero si na segunda estamos mellor, chegamos máis, podemos ampliar máis o resultado, pero bueno, cousas do fútbol, pois 2-0. Bueno, pues de momento bueno, o sea, de momento acabamos los líderes, ¿no? Levamos 8 puntos ao segundo, creo que moi unha ventaxa boa, pero non definitiva, entón temos que seguir traballando. Ahora ven Monterrey, que vai ser un partido moi duro aquí, esperamos estar ao mellor nivel que a hoxe, sobre todo con balón, para generar moitas máis ocasións de gol.